cantos tremendamente valiosos. Repito, temos cerca de 500 nos recollidos, estamos falando dun tempo en que se iba a cantar polas casas, o cantar de reis. Eu sei que por aquí tamén se cantaban, porque a rei cantaba, en toda esa zona, en frontera do país. Cantaban o son da gaita, cuadrillas. É moi difícil cantar cantares de reis ou cantares de Nadal, porque vistes cantamos estudiantes de fora do canto de Nadal, fora de setembro. E cando empezas a ter frío e empezas a sentirse o cheiro a funde de leña, por fora xa parece que é Nadal, non? Empezan a xiar, xa dices, xa irá llegar a Navidad. Menos para nós era así, para vos xa sei que xa é. Xa veo que é un canto absolutamente antigo, enormemente antigo, en estructura musical e en é de aquí de cerca de onde era de Ira de Cresó. De Cruces. De Grecia. E as noitiñas de Nadal e noites de grande alegría caminando vai, posei a maila Virgen María, contesta con caminando na Belén e para llegar con día cuando a Belén llegaron toda la gente dormía. Lo siento, un pobre puertero que estaba en su puertería, abre las puertas, puertero a José y a María. Y así sigue hasta 20 tantas estrofas. Fixademos ben que no siendo un pobre puertero que estaba en su puertería, abre las portas, puertero. Estamos falando de dous oficios que non existen, por lo tanto dice en castellano, pero portas. Aquí hai hasta infinitivos resultados para llegar en con día. É toda unha posibilidad. Digamos, estamos falando de cantares de reis, que é unha das nosas debilidades, de que somos así bastante non crédulos, pero é fermosísimo o que hai. É, de verdad, para... Nós sabemos que celebramos algúns certames de cantares de reis, de villancicos, as oriñas, e ven xente de fora, xente de Meseta, xente de España, e dice, coño, pero entonces isto aquí, e isto. Sí, en Nadal estamos cantando, pero mira como brincan e saltan os peixes en Nadal. De verdade, foi un enorme placer, sobre todo porque sodes moi boa xente, moi tranquila e absolutamente respetuosos con o noso caso, muitísimo. E porque ademais nos dades outra vez máis o contacto que perdimos hai 3 anos e medio que recuperamos todos os anos muitas veces, pero de verdad, entre vos, en que somos carrozas, si permanecemos os profes, si permanecemos áxiles e vivos durante máis tempo, os comuns mortais,